Pasamos agora ao pleno extraordinario que tiñamos convocado para realizar inmediatamente despois de finalizado o pleno ordinario. Este é un pleno extraordinario solicitado polo Grupo do Partido Popular e doulle a palabra ao voceiro que teñan designado para, durante 5 minutos, para facer uso da palabra. Moi bons días. Hoxe estamos aquí porque así o dictou un xuiz pola vulneración de dereitos fundamentais que provocou a decisión de non convocar un pleno extraordinario democrático. Hoxe exiximos, solicitamos e pedimos á señora Silva, ao Goberno provincial, que dean explicacións, co tempo que desexen, sen agocharse detrás de ningún voceiro e que a señora presidenta da Diputación dea a cara, para dar explicacións firmes, claras e contundentes ante o caso de enchufe da súa cuñada. Basta xa de dar a calada por resposta ante uns feitos tan graves. Hoxe este pleno están nos seguindo moitos cidadáns en streaming. Este asunto haino que tratar con seriedade. Señora Silva, vostede negouse a convocar un pleno democrático, no que puido nese momento dar explicacións voluntariamente, se, como di, non tiña nada que agochar. Un xulgado obrigoulle a celebrar hoxe este pleno extraordinario, que quixo silenciar para dar explicacións por esa trama corrupta que en sentencia firme é o caso máis importante de corrupción da historia recente de Galicia. Por un caso onde a única beneficiaria é a súa cuñada, a irmá do seu marido. Hai unha sentenza que a obriga a sair do seu escondite e dar explicacións por este caso. Tivo que ser un xuiz quen lle amosase a porta de saída no día de hoxe. E que pretenden continuar con este bochornoso silencio ante unha sentenza que condena a un alto funcionario do Concello de Vigo a 5 anos de prisión e ao xerente responsable da empresa adxudicataria? Ata cando van a seguir ríndose de todo o mundo? El gerente de la concesionaria municipal de Vigo que la fichó afirma al tribunal que la empresa recibió indicaciones para contratarla, pero no recuerda quién las dio. A pregunta que todo o mundo se fai é clara. Quen deu a orde política para idear toda esta trama para enchufar a cuñada de Carmela Silva? Claro, os socialistas vigueses consideran unha casualidade que un funcionario insigne militante do Partido Socialista vigués urdira el só esta trama, conxuntamente co xerente da empresa, para pagarlle unha nómina á cuñada da presidenta Carmela Silva, número 2 de Abel Caballero, onde se aboaban facturas falsas por traballos que non foron realizadas durante 5 anos que lle costaron aos cidadáns de Vigo 108.000 euros. 108.000 euros de fondos públicos de todos os vigueses. Temos varias preguntas. Señora Silva, non sabía que a súa cuñada se beneficiaba dunha nómina sen acudir ao seu posto de traballo a través dunha concesionaria municipal? Segunda pregunta. Parécelle ben que a súa cuñada participase desta estafa? Terceira pregunta. Pode dicir que non o sabía? De que falaba coa súa cuñada nas comidas familiares durante esos 5 anos? Non falaban de temas profesionais? Aínda que non puidera manter que non foi causada e que non foi vostede quen dera a orde, non o sabía? Non soubo nada desto ao longo dos 5 anos que a súa cuñada cobrou un soldo cos cartos do Concello de forma ilegal? Dende que coñecimos esta sentenza, o puzzle comeza a encaixar. Todo queda na casa do PSOE de Vigo. 2 condenados que gardaron un escrupuloso silencio durante todo o proceso e que agora van a ser recompensados. Primeiro, coa petición de indulto do funcionario do Goberno estatal do PSOE, acreditando a súa prolífica militancia socialista, suspendendo a súa entrada en prisión. Baixo a recollida de sinaturas, entendemos por persoas cercanas a todas estas persoas, asociacións que firmaron que reciben axudas do Goberno de Vigo mediante escritos idénticos que só tiñan que asinar, como así explicou un medio de comunicación tras as declaracións dunha das agrupacións. Señora Silva, despois de todo isto, segue podendo dicir que vostede non sabía nada e que non deron a orde desta trama? Moitas preguntas sen respostas que fan que este abrupto silencio sone a culpabilidade. Un silencio recompensado,
porque non temos a máis mínima dúbida de que Pedro Sánchez vai pasar a historia como presidente do Goberno que indultou ao insigne funcionario que orquestou esta ignominia, indultando ao mesmo tempo ao PSOE vigués. Tamén sorprende, por certo, a actitude do BNG, que mantén silencio nesta casa. A pregunta é moi sinxela, señora presidenta. Deu vostede a orde política para idear esta estafa de fondos públicos coa que contratara a súa cuñada? Diga que lle parece un delito abusivo. Debe hoxe, senón... Finalizou o seu tempo, señor Cubela. Quero someter a votación este punto da orde do día do pleno extraordinario solicitado polo Grupo Popular. Proposta do Grupo Provincial do Partido Popular instando a presidenta da Deputación de Pontevedra a asumir responsabilidades políticas e renunciar ao seu cargo de presidenta da Deputación e deputada provincial. Votos a favor da proposta do Grupo Provincial? Votos en contra? Queda rexeitada por 16 votos en contra e 10 a favor. E non habendo máis puntos da orde do día, levántase a sesión.